Moitísimo, queremos poñernos nota sempre, non só nos estudos, senón tamén na vida laboral, mesmo na vida persoal, como cando éramos nenos e adolescentes. Hoxe preguntámonos, será que nos exiximos demasiado a nós mesmos? Ser perfeccionista, ser autoexixente pode ser un revulsivo para mellorar, pero cando nos pasamos pode ser toda unha lousa. Que non me gusta. Eres unha persoa exixente? Menos do que me gustaría, porque quero ter un maior rendemento, pero non me poño como meta. Bastante, conmigo mesma, sobre todo. Creo que sí, soy muy perfeccionista. Ás veces demasiado. Por cumplir cos expectativas que os demais teñen sobre mí e os que teño eu sobre mí mesma. Sempre quero sacar a mellor nota, pero se non a saco, pois tampouco pasa nada. Somos autoexixentes non por nós mesmos, senón porque nos din que deberíamos ser así. Jesús Cudeiro, psicólogo, vivimos nunha sociedade de autoexixencia? Sí, completamente. De feito, a tendencia vai a alza, é dicir, parece que según pasan os anos, cada vez a cultura da autoexixencia está máis presente na nosa sociedade. E cando non consigues os teus propósitos é moi frustrante? Sí, normalmente sí. Sí, o estrés, sobre todo. Tanto físicamente co pelo e cousas así. Xerache estrés, ansiedade e tal. Ás veces ansiedade, pero sempre intento conformarme tamén, se sei que traballei, pois conformarme cos resultados. Sí, sen dúbida. Agora teño un exame e estou dos nervios. Tenemos que entender que las veces no vamos a conseguir y no pasa nada, estás tranquilo, estás bien. Ser moi autoexixente pode acabar prexudicando mentalmente. Hai sitios onde a autoexixencia pode ser un gran punto a favor, sobre todo cando falamos de sitios altamente competitivos, como poden ser estudos superiores. As persoas que son moi autoexixentes non solamente o son nos ámbitos nos que teñen que ser moi autoexixentes, senón que trasbordan esa, digamos, esa cualidade a espazos onde pode chegar a ser moi negativo. Estamos falando de relacións interpersoais, estamos falando de ocio, estamos falando de a propia intimidade ou cuidado da persoal e da propia casa. Se eres moi autoexixente co propio cuidado, pois eso, se a túa casa ten que estar sempre perfecta, pode xerar un cadro de estrés grande, sobre todo se hai nenos na casa que descolocan todo, ou se a túa parella non é capaz de xestionar ben os espazos como a ti che gustaría.